A desmunicipalización da Lonsa de Aguiño cada vez está máis preto tra a aprobación do Pleno e agora a publicación no Boletín Oficial da Provincia. O Boletín Oficial da Provincia do 6 de novembro publicou o anuncio da desmunicipalización da Lonsa de Aguiño aprobado en Pleno a pasada semana no Concello de Ribeira. O pleno da corporación aprobou por unanimidade inicialmente o expediente de cesamento na municipalización con monopolio do servizo da Lonza, radicado no Porto de Aguiño, a petición da propia confraría. O patrón maior explicou os motivos polos que a confraría de Carreira e Aguiño precisa que a xestión da Lonza pase a ser directa. Sí, bueno, é unha gestión que xa levamos un tempiño facendo porque eh, máis ben eh, referíndonos a subvencións ou, ou cousas que teñamos que traitar de, de, de papeleos e de tal, pois eh, te sempre temos que facelo a través dun ponte entre o que é o Concello e a, e a Cofradía e Portos, claro. Entón, eh como xa no seu día se fixo a de Ribeira é eh, realmente pois xa naquela pensamos que a nosa tamén eh, iba tamén no mismo paquete e eh, resulta que non pois eh para así estar máis abertos a poder acceder a calquera axuda ou calquera cousa que que nos interesa nós pois é un dos requisitos que dentro dos fondos europeos por exemplo neste caso pois que nos eh non que nos exige sino que eh, vai moito mellor determinada entonces eh, xa houve un pleno último pleno que houve no concello, pois pues, vais a nosa petición, pois pues, o o pois pues, se propuso salir no pleno e, eh, e bueno, pues, foi unha cousa que, que se que foi por maioría, e entonces a, eh, temos eso máis ou menos na man, é eh, unha cousa moi importante para para nos creo para a cofradía, ademais de que como volvo a decir, non non ten moita razón de ser de que de que se se faga un ponte de trámites para eh, para portos entre portos e nos, claro. A desmunicipalización está agora en período de exposición pública. Durante 30 días naturais de non presentarse reclamacións, o acordo de aprobación inicial realizado polo Pleno da Corporación elevarase a definitivo. De existir reclamación, someterase novamente o expediente a aprobación definitiva polo Pleno. Portos de Galicia deberá logo sacar a licitación a xestión da lonxa, de maneira que a propia confraría podería facerse finalmente coa xestión. A formación liderada por Dores